Hola, somos Iria e Yeray y vamos a diseccionar un reel de parco. Os materiais que vamos a utilizar son un bol, dos riles, un agua oxigenada, dos coitelos e unha tábua. O primeiro paso é cortar o ril a metade. Estas son as partes dun ril. O ureter, que aínda que non forma parte dun ril, forma parte do sistema urinario. A codia, a médula e a pirámide renal. E así en todos os riles. E xa acabaríamos de diseccionar os riles. Adeus.